Sabana portería, línea defensiva, para os laterais, Balín e Salva Ruiz, como centrais, Derick e Borja Granero, medio centros, Cosei, Sulchiak, Boco, Ito, Celso, Borges, as bandas, para Kiko Gontán e para Raí, que xogará con número 15, esa última fichaxe recente incorporación neste mercado de inverno. E como mesmais adiantados, Cosete xogará Miku, Codez, Lara. Vai despexar con problemas e este remate, pois, precisamente, ainda podía chegar, intentaba chegar aí as... A carreira, decía eu, o vento que pode influir no partido, e teño a sensación de que nese disparo de Keiko, en este pode ser que tamén no remate que marcha fora, que podría estar influindo no partido agora mesmo o forte vento que sopra en Riazo. Solucionar parte dos problemas de ataque que ten o Deportivo en canto a finalización, que leva solo 7 goles a favor. A ver, porque chega unha nova oportunidade, ese centro de Lara. Na Malata, sí, que chegaba sí. Unionistas o mesmo día do partido, botándose os kilómetros en riba, 5 horas de autobús. Por mor de ese malentendido, yo esta oportunidade para o equipo salmantino. Que sendo así, pois, bueno, este aquí hoxe, pois, para contar tamén con Rubén, ¿no? Ollo, ollo, a chegada de Keiko Gontán, sí. O centro de Keiko, non puido rematar, reclama penalti. Reclama falta Miku, mira para o xuiz asistente, esa xogada no centro de Keiko. E a opción de remate que tivo Miku. Do medio hacia adiante, agora esa pérdida. Oye, esa pérdida, recuperación de Diego Hernández, a carrera de Diego Hernández, o remate directamente a portería, vaiselle alto, había dos compañeros agardando. Sobre todo da afición ou de isto, e non xuzgar a xente tampouco máis da conta, ao final está xogando, por exemplo, Balín. Perigo, perigo con este centro, remate a portería, marchou fora, enviou uno fora Carlos Abad. O remate que facía Diego Hernández tras ese centro de la nada. Disparo en longo buscando lateral, recupero Deportivo, ahí está o ataque coruñés, ahí está a xogada de Miku. Sacoulle o balón, o defensa teno que tivo que enviarlo a córner. Precisa sumar, pero creo que todos os equipos están dando xa por feito que Unionistas pasa a ese grupo de honra. Ollo remate de Lara, atrapou uno, o guardameta Serna. Ese disparo, primeiro disparo a portería, en todo partido chega no minuto 45 e remata así a primeira parte. Lara envió, pasouse esa xogada que intentaban encetar con Salva e o disparo dende fora, dende lonxe, co que probaba fortuna Uchak Bo. A combinación con Raí, que co Gontán, metese na área Raí, tamén está Miku, chega Lara, o remate de Lara. Desviado, levas mans a cabeza porque tiña aí unha boa posibilidad de rematar, ven el Peix. Avanzaron as súas líneas, adiantaron as súas posicións os laterais. Aí está o centro de Jorge Balín, o remate de Keiko. Tocou na... O porteiro intentaba chegar tamén. O segundo remate, Miku. A pelota perdeu unha polo aire, vai insistir o Deportivo. Agora vai optar polo centro Salva Ruiz. Aí está Salva, tendiante a Keiko. O tabulo pase en curto. Keiko Gontán, o madrileño busca oco para disparar. E dispara a portería desde aquí, se mellaba aquí, va para dentro, Luis. Sí, o que distido vento, non? Esas rachas de vento que máis ou menos se arman de vez en cando e que en este caso pois favorece pois o xogo do Depor, non? Está agardando a posibilidade de rematar. Ese envío que facía Manu, e ollo porque saída de Carlos Abad, envío balón fora, queixase os xogadores do Deportivo de falta en ataque de Unionistas. En calquera caso, balón decretou o colexiado que foi a saque de esquina. Esa é a posibilidade, a oportunidade que vai ter a balón parado. Sí, un balón claro, non? Que acabaron buscando a Ramiro, tamo cortando. Facendo un traballo pois moi bo. Senso en banda e o remate de cabeza que marcha fora ese remate de Miku. A ver, pequeno golpeo, golpeo do madrileño en curto combinando con Miku. Non vai haber rematador, si, checa dende atrás, pero saíulle moi mal a Lara esta xogada. Mostremos extremos agora, como sin vir a recibir prácticamente nada, eso, facer o que está facendo Borja, encarando, ¡ay! E o remate directamente a portería de Borja Galán, sacou un bo remate, obrigou a aplicarse o guardameta Serna. Primeira oportunidade de Borja Galán, ese disparo a portería. Sí, agora o que lle queda, o Depor, non, o que ten que facer, facilita moito máis o remate. Aí está a falta, golpea. De cabeza moi mal saída Derick, este remate, esta xogada. Balín para Borja Galán, aí está o madrileño. Escora Galán buscando remate, chegaba tamén Claudio. Dille o árbitro que con falta de Claudio sobre o porteiro Serna, que agora ten 11
segundos para sacar yo partido. Tanto menos dubidoso. Por esta opción. Optar por el centro, Lara. De hecho, ya de tacón para Salva Ruiz. Ahí está el centro de Salva o lateral. No pueden rematar ningún. Obstruíronse entre ellos. Y ahora va a llegar opción de Borja Galán. Centro de Borja Galán y balón que eleva fuera, manda fuera.